manipulados. Así se senten os veciños de Palmeira que a pasada semana asistían ao debate da proposta presentada polo BNG no Parlamento, na que, entre outros puntos, demandaban a cobertura da baixa do médico da localidade a tempo completo. Na votación que se levou a cabo despois das propostas, o PP dixo no a estes dous puntos, o 3 e o 4. Ou sexa, rexeitou cubrir a tempo completo a baixa do médico de Palmeira e engadeu que solo teremos atención médica unhas poucas horas. O pasado luns, na concentración que esta comisión levamos a cabo neste mesmo lugar, a primeira teniente de alcalde, a señora María San Pedro, comprometeuse en nome do alcalde a solucionar esta problemática nos próximos días, que isto era algo que os tiña moi preocupados e que era prioritario para eles. Hoxe chamounos o señor alcalde para recibirnos o vindeiro luns. Parece que a presión que estamos ejercendo non o está situando nunha posición moi cómoda. Recalcar, sobre todo, que o Concello nos está manipulando, nos está mentindo. O Concello dá unha versión e o Parlamento leva a cabo outra diferente. A espera de achegar posturas na xuntanza prevista co Concello, os veciños buscan a implicación do tecido asociativo de toda a localidade, polo que esta noite manterán unha xuntanza para promover accións conxuntas de cara a contar con asistencia médica todos os días e non só unhas horas á semana. Convocamos unha reunión para falar con todas as asociacións que hai en Palmeira, non? Para que, bueno, apoyen esta reivindicación que nos parece xusta, como dixen antes. E tamén recordar a toda a ciudadanía que o día 14 en Ribeira habrá unha manifestación da Plataforma pola Sanidade Pública. Espero que toda a veciñanza, tanto de Palmeira como da comarca, estemos aí para, bueno, pois que nos, para berrar alto e claro, queremos unha sanidade pública de calidade. A mobilización partirá ás 8:30 dende o Centro de Saúde de Ribeira.